O Centro Recreativo, Cultural e Deportivo de Bahamonde, na ribeira do río Parga, en Begonte, ven de mellorar as súas instalacións e facelas máis accesibles coa chega da deputación. O presidente da institución provincial, José Tomé, tivo ocasión de comprobalo no percorrido que fixo pola área recreativa na compañía do deputado Pablo Rivera e de membros da asociación que xestiona este espazo enclavado na Reserva da Biosfera Terras do Miño e no Camiño Norte a Santiago. José Tomé supervisou as melloras que supuxeron o reforzo de mesas e bancos e a instalación de pasamáns no balado perimetral para facilitar a entrada ao recinto a través de portas. Agora, a Deputación valora a viabilidade de colaborar co colectivo na rehabilitación do antigo muiño na zona de baño para convertelo en Museo Etnográfico do PAN, unha xuda condicionada a que a Confederación Hidrográfica Miño Sil outorgue os permisos precisos. O Cercú de Bahamonde foi fundado en 1978 a iniciativa dun grupo de veciños co fin de promover iniciativas culturais, artísticas, deportivas e de tempo libre.